100 anos non se cumpren todos os días. Por esta razón, a Concellería de Cultura noiesa decidiu realizar un programa especial de actos e conmemorar así o centenario do Coliseo Noela, un emblema da cultura na vila. A cita será o vindeiro 24 de abril, coincidindo precisamente co día da súa inauguración. Para ese día está prevista a proxección de diversas entrevistas con persoeiros do mundo da cultura que falarán da súa vinculación co Coliseo. Tamén haberá unha actuación moi especial por parte de músicos locais, que estará conducida por Ricardo Barreiro. O acto constará de dúas partes diferenciadas, onde contaremos cunhas proxeccións de esas persoas, como ben digo, e despois tamén destacar aos artistas noieses a Esperanza Mara, a Sechu, a Juanma e a Fernando do Campo, porque se lle encargou que eles fixeran unha zarzuela que puderan cantar 4 ou 5 pezas dunha zarzuela, xa que cando foi inaugurado este Coliseo Noela se fixo tamén con este tipo de música, non? E creíamos que o volver a esos anos, unha tradición tamén de tanta xente de Noia, pois ben merecía que estes 4 artistas noieses foran capaces de amenizarnos durante este acto con este tipo de música, non? Pero non será o único. Coincidindo coa data na que en teoría se celebraría a Feira de San Marcos, tamén se decidiu organizar un concerto a cargo do músico Andrés Suárez. Será o día 25 ás 7 da tarde. É un día moi sinalado, pola mañán vamos a amenizar as rúas e pola tarde poder ter un concerto que teremos ás 7 da tarde. Estamos falando con el tamén por, si temos moita demanda de entradas, poder buscarlle tamén algún tipo de solución. O concerto terá unha capacidade limitada, atendendo así ás restriccións impostas pola COVID. As entradas xa están á venda dende hoxe a través da plataforma taquilla.com. O seu prezo será de 10 euros.